paso a todos, vale? Correcto. Vale. Como va o orden que vai estar aquí posto. O siguiente eres tú, despois José Carlos, Marta, despois volvo a cerrar eu. Vale. Estamos. Sí, vale. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas e moitas gracias por os medios de comunicación por asistir a esta presentación deste plan de actuación integral Ourense Sur. Para elo acompáñanme nesta rolda de prensa, nesta mesa, por un lado o subdelegado do Goberno en Ourense, por outro lado os compañeros alcaldes de Barbadás e de alcaldesa de San Cibrao. E eu propio tamén, como neste caso afectado tamén como alcalde do Pereiro, claro, tamén me comparezco tamén o comparecente vostedes o alcalde do Pereiro. Entonces, bueno, nada, o primeiro, moitísimas gracias a todos e o obxecto desta primeira intervención, que é a presentación, e que logo me van a falar os compañeros que están na mesa, presentar, pois, efectivamente, este plan de actuación integral nos territorios, nos concellos de Barbadás, San Cibrao e Pereiro de Aguiar, o que denominamos como un espacio denominado Ourense Sur. Bueno, moi importante o que vamos a, creo que o que vamos a presentar, por a cuantía, evidentemente, da inversión, pero sobre todo por o obxectivo, por a filosofía da mesma, que non é outra que planificar, investir, e todo facelo cunha visión compartida, non? Como se expoñerá logo. Este proxecto é un proxecto clarísimamente de cooperación institucional, onde están cando menos tres administracións e probablemente involucremos a unha cuarta, é dicir, o Goberno Central como xestor dos fondos europeos e como, bueno, xestor deste tipo de financiación, e logo, por outra parte, a Diputación como xestora do proxecto e os concellos como partícipes, evidentemente, do mesmo, non? Porque, ao final, pois, isto redunda directamente, evidentemente, non en inversións provinciais, senón en inversións en concellos, non? Bueno, as cuantías que xa se farán, xa se teñen feito referida, o sea, repetidamente eco das mesmas, é un proxecto, o proxecto máis importante de fondos europeos que ten acometido a Diputación a toda hora, eso que hai algún como de perte da auga de 13 millóns de euros que é moi importante, pero este son 14 millóns e medio, bueno, este xunto co de Valdeorras, que hoxe non toca falar dil, pero que tamén é outro proxecto que evidentemente entra de outro pai que se conseguiu efectivamente, e que entre os dous suman eses 14,5 millóns de euros. A finalidade, como logo se dirá, non é outra que non é pouca, que ademais que esa planificación se traduzca nunha mellora medioambiental, facilitar a competitividade empresarial, sobre todo en territorios tamén na dinámica comarca de Valdeorras, pero especialmente aquí no entorno de Ourense, onde está o Centro Industrial de Ourense, e poñer en marcha, pois, esos programas, servicios que en definitiva mellora a calidad de vida dos veciños. E sin máis, nesta primeira intervención pasamos a cedo a palabra aos que me acompañan na mesa, neste caso, en primeiro lugar, o subdelegado do Goberno Eladio Santos, que nos acompaña, e logo, pois, a Xosé Carlos Valcárcel e a Marta Viñas Novoa. Moitas gracias, señor delegado, a palabra é súa. Bueno, gracias, presidente, gracias, Luis, gracias a todos e a todas por asistir. Bueno, hoxe un saludo á alcaldesa de San Cibrao, ao alcalde de Barbadás tamén e ao alcalde de Pereiro tamén. Bueno, para nós é un placer estar aquí hoxe presentando un cumprimento do Goberno coa provincia de Ourense e un compromiso máis do Goberno de España coa provincia de Ourense. Son 4 propostas de planes EDIL, que son plans de desenvolvementos integrais locais, as que se concederon por parte do Goberno de España con fondos FEDER na provincia de Ourense. Son un total de 22 millóns de inversión na provincia, que responden, ademais, a proxectos innovadores que se presentan por parte do Concello ou da Diputación, como direi despois, que responden a criterios e modelos de crecemento urbano, de crecemento de vilas, que garantizan unha vida nas vilas e nas cidades, unha vila máis sostible,
un modo de vida máis amable e, ademais, un desenvolvemento económico e unha protección dos patrimonios naturais e culturais. Son modelos específicos de crecemento urbano que van a condicionar no futuro como van a ser as nosas vilas e as nosas cidades. Por lo tanto, son proxectos transformadores e integradores que responden a uns criterios afíns ao que proxecta a Unión Europea para que como van a ser as nosas cidades e as nosas vilas no futuro e como se vai a disfrutar e como vai a vivir os cidadáns. Son criterios de sostibilidade medioambiental que cumpren todos estes proxectos e que se van a ver plasmados nos próximos anos. Son criterios de sostibilidade económica, desenvolvemento comercial, unha garantía da permanencia da actividade económica nos concellos ou nas vilas, e tamén de sostibilidade social. Esos son os criterios a partir dos cales os proxectos que se presentan por parte dos concellos, en este caso deste liderado pola Diputación, pois se garantiza unha cidade do futuro mellor para todos e para os cidadáns. Vai haber intervencións nas que se permitan maiores espacios peonís, unha convivencia armónica entre tránsito rodado e tránsito peonil. Por lo tanto, vai haber unha convivencia mellor nas cidades e un disfrute tamén para aqueles espacios de ocio e esparcemento que son tan propios e que teñen que ser referencia tamén no futuro. En ese sentido, os proxectos deste edil que se presenta destes tres concellos son beneficiarios de 4.300.000 euros por parte do Ministerio de Facenda, que foi quen de avaliar estes proxectos que responden á convocatoria, e quero felicitalos aos tres concellos polo esforzo, pola aposta, polo risco e por conseguir, a través dunhos proxectos ben elaborados e coherentes cos criterios e as bases reguladoras, quero felicitalos polo esforzo, polo risco que fixeron con este traballo e quero felicitalos porque van ser concellos mellores no futuro. Además, son concellos atentos a calquer tipo de posibilidade de financiación externa. Tamén quero felicitar e darlle os parabéns á Diputación, que sempre está moi atenta e desperta a calquera tipo de posibilidade de financiación, polo menos no que respecta ao Estado, eu sei, as financiacións do Goberno son traballos que nos satisface do Goberno de España impulsar conxuntamente con concellos e con Diputación, e además que quero resaltar que tamén a aposta do Goberno se reforza este ano porque é a primeira vez que estes planes, que son planes moi contundentes e moi transformadores, se convocaron para concellos de menos de 20.000 habitantes. Eso significa tamén, ademais dun compromiso coa provincia, un compromiso co mundo rural. Así que felicidades polo esforzo, realmente é de disfrutalo e é de merecer o agradecemento dos vosos cidadáns nos vosos concellos. Parabéns polo que respecta ao Goberno de España por estar aí, tanto a Diputación como os tres concellos. Nada máis. Moitas gracias. Moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas ao subdelegado, ao señor presidente da Diputación e, por suposto, tamén á vicepresidenta. Pois ben, eu teño que, antes de nada, empezar facendo un recoñecemento. A min temblaban as pernas cando empezamos con este traballo. Pareceunos un traballo arduo, complicado, difícil de levar a cabo, pero afortunadamente ca empresa que se traballou, ca consultoría, saiu francamente ben, e coa colaboración, por suposto, da Presidencia da Diputación. Quero pôr en valor precisamente ese esforzo de colaboración entre as administracións, entre a Diputación, os concellos, e a subdelegación e o Goberno do Estado. O que temos que pôr en valor precisamente é eso. Hai momentos nos que a política ou moitas persoas, certas ideoloxías, poñen en dúbida o esforzo ou a repercusión, a importancia que ten a Unión Europea na vida da veciñanza dunhos lugares como poden ser San Cibrao, Pereiro, Barbadás, sí que ten importancia, sí que incide. A política europea incide precisamente na mellora da calidade de vida dos veciños e veciñas dos nosos tres concellos e, por ende, polo tanto, tamén na provincia de Ourense. Hai que recoñecer que a Diputación fixe un gran esforzo de coordinación entre todos os concellos, un gran esforzo de coordinación coa consultora e despois, evidentemente, están aí os resultados, que nós estamos francamente satisfeitos por ese traballo e por ese resultado. E ben, son 4.300.000 euros, como dixo o señor presidente, son o 60% do financiamento total, que son en global 7.200.000 euros, e quero facer un pouco mención á repercusión que pode ter en Barbadás.
En primeiro lugar, recoñecer tamén que ten unha repercusión medioambiental de conexión entre os nosos concellos, pero, por outro lado, tamén ten unha repercusión na mellora de infraestructuras e de dotacións, que no noso concello, con 12.000 habitantes, ten unha relevancia moi grande. O primeiro será a creación dunha senda verde que conecta a zona do Pisco con Souto Penedo, que é en San Cibrao, atravesando o espacio natural da Boutureira. Posteriormente está tamén a creación dun elevador que facilite a mobilidade entre o que é a parte baixa da Valenzá e onde está ubicado o Centro de Saúde, que quedou como unha eiva, unha fenda aí para os usuarios dese Centro de Saúde, os usuarios e as usuarias, que con este proxecto vai a ser solventado. Tamén entrará en xogo o que é o polideportivo, a ampliación do polideportivo, e outra instalación sumamente importante, unha mellora sumamente importante, será a coberta dunha pista polideportiva, multideportiva, na Valenzá. Por lo tanto, as actuacións son de moitas índoles, por un lado o que é a medioambiental, por outro lado o que é tamén a de infraestructuras. E sinalar tamén que hai outra actuación moi importante, que é a creación dunha zona verde entre no que é o río e o polideportivo, e, por último, unha zona que repercutirá a nivel cultural, que é a Ruta Carmen Martín Gaite, na zona de Piñor, que, como ben sabedes, este ano é o centenario de Carmen Martín Gaite, unha muller que durante a súa infancia pasou moitos veranos no noso concello, concretamente na parroquia de Piñor, e que queremos pôr en valor por a súa relevancia cultural e a súa vinculación con Barbadás. Moitas gracias, dona Marta. Moitas gracias, José Carlos. Marta. Bueno, moitas gracias, bo día a todos e a todas. Eu, como alcaldesa do Concello de San Cibrao, que está no medio dos dous concellos, non? De Pereiro e de Barbadás, tócame pois facer esa conexión, non? Eu primeiro quería agradecer, que xo fixeron os que me precederon no uso da palabra, pero este proxecto é un proxecto que ven de largo, non? Isto último é a fase final, que foi a presentación a unha convocatoria, non? Que, tiñamos previsiblemente ia salir nos tempos que saiu, e nos levamos 2 anos os 3 concellos traballando nunha planificación, non? O primeiro que fixemos foi facer unha planificación dos 3 concellos, tivemos reunións nos 3 concellos con todos os sectores, tanto medioambientais como empresariais, como comerciais, como, fixemos cada un, non? Pois un análise do que necesitaban os nosos concellos, 3 concellos que son rurais pero moi urbanos, que teñen unha parte importante que entre os 3, se vos dades conta, chegamos case a 25.000 habitantes, que somos a comarca, o cinturón, digamos, industrial e comercial pegado á cidade, e que entonces os 3 temos unha potencialidade, non, pois unidos moi alta, e os 3 nos faltan, digamos, pois conexións entre nós e entre os 3 concellos, e tamén equipamentos que fan os concellos. Somos concellos que xa temos unha dimensión e que necesitamos mellorar os nosos equipamentos. Entón, facendo esa planificación, tendo claro, aprobamos cada un unha senda urbana nos nosos concellos que unía pois os 3 as faltas, as deficiencias dos 3, e con eso nos presentamos a unha convocatoria que saiu que a verdade é que eu estou como alcaldesa moi agradecida que saíramos beneficiarios, porque creo que o merecíamos, porque era un traballo non feito encabezado pola Diputación, como ben decía o meu compañeiro Xosé Carlos, pois agradecer aos técnicos da Deputación que fixeron un traballo excepcional, a consultora nos guiou, pero os técnicos da Casa ao final presentaron a toda a parte documental e técnica que facía falta, que é unha subvención complicada, como decía o seu delegado, unha subvención destas, unha convocatoria importante que non se convoca en moitos anos, non se convoca cada ano, son convocatorias que saen pois a 10 anos máis ou menos, entón é unha convocatoria complicada. Entón agradecer ese traballo que se fixo, e entre os técnicos, a consultora e os propios alcaldes, concelleiros e os sectores, os distintos sectores dos nosos concellos, que fomos falando con todos, pois fixemos unha planificación, este plan de actuación integrado de cada un dos concellos, que nos conecta. Como ben dixo Xosé Carlos, hai conexión con San Cibrao, a min tócame conectarme cos dous, me toca conectarme con Pereiro a través dunha senda que une Pereiro de Aguiar co Parque Tecnolóxico, onde empeza, o Concello de San Cibrao das Viñas, e por outro lado nos conectamos con Barbadás coa Boutureira, unha zona que ten o Concello de San Cibrao, que aínda que é moi industrial, pois ten unha zona medioambientalmente moi bonita, moi valorada, moi ben
reconstruída y mantida, y entonces nos vamos a conectar con Barbadas por aí. Aí nos faltaba tamén, digamos, un centro. San Cibrao é un concello que medrou nos últimos anos bastante e temos xente maior, pero temos moita xente nova. Entonces vamos a facer un centro interxeracional que nos comunique os, bueno, pois, que nos poña en relación, non, aos máis maiores e aos máis pequenos, e se vai a facer nesa zona da Boutureira. É a zona, digamos, do concello máis rural, do outro lado da nacional, e as actuacións todas van a ser nesa contorna, na contorna de Souto Penedo. Bueno, pois vai haber recuperación de distintas pavimentacións, unha plaza e todo, bueno, pois intentar recuperar o noso patrimonio histórico e cultural, que ainda que parezca que non existe en San Cibrao, sí que existe, e entonces vamos a darlle unha volta e con ese centro interxeracional e as dúas sendas peonís que van a comunicar, pois, Pereiro e San Cibrao. E eu non me queda máis que agradecer. Ahora queda un traballo intensivo durante 5 anos que bueno, que nos queda pois moito traballo por diante, pero unha inversión importante e por suposto agradecer pois a colaboración tanto do Ministerio como da Deputación, e os 3 concellos só estamos aí nada máis que para traballar e para que nos salgan esas actuacións tan importantes, non para nós como alcaldes, sino para os nosos veciños e veciñas que van a facer uso delas. Así que nada máis e moitísimas gracias. Bueno, pois moitísimas gracias, Marta, moitísimas gracias aos compañeros que ao seu delegado, alcalde de Valbardás, Xosé Carlos. Bueno, eu para rematar un pouco esta intervención e para facer un pouco resumen ou algunha mención de algunhas cuestións que aquí xa se dixeron e non caer na repetición, decir que eu creo que estamos falando dun proxecto moi interesante para a provincia, non? Inda que se concentre en este caso estamos falando agora concretamente de Ourense Sur, en 3 concellos, pero claro, se falamos de 3 concellos que entre os 3 xuntamos, como se acaba de decir, prácticamente 25.000 habitantes nunha provincia de 306.000, estamos falando de moitísima xente, un 8% aproximadamente da poboación da provincia, non? O cual reflexa efectivamente a importancia desta acción, pero se ademais facemos que estes 3 concellos non solamente teñen esa poboación, senón que ademais son extraordinariamente dinámicos no ámbito empresarial, no ámbito industrial, no ámbito de comercial, tamén no de alonxamento, lo de vivenda. Entonces, en definitiva, 3 concellos que medran, son dos poucos que continuadamente medran, non? E, polo tanto, non solamente son beneficiarios 25.000 persoas que ahora mismo van, ou son, xa directamente, senón que estou seguro que dentro de 3, 4 ou 5 anos estaríamos falando de 26, 27 ou 28.000 persoas entre os 3, non? Por lo tanto, eso é unha reflexión moi importante xunto ca cantidade que se referían xa aos que me precederon no uso da palabra, que supera os 7 millóns de euros, 7.275.000 euros. Pero que ten, eu que quixera resaltar desta acción, non? Ou deste programa, deste plan de actuación integral. Bueno, pois eu creo que, sobre todo, que nos permite marcar unha folla de ruta clarísima de desenvolvemento de planificación estratégica dos concellos, do entorno dos concellos conxuntamente. Cada un temos, a veces nos costa casi planificar efectivamente o territorio de cada un. Imaginemos o que supón planificar o territorio de 3 concellos, insisto, cunha poboación moi importante, cunha diversidade de recursos moi grande, e, por lo tanto, eu creo que iso nos vai a servir, en primeiro lugar, para ter clara esa folla de ruta. Desde logo, foi un dos grandes descubrimentos, porque todos temos claro, eu creo que a partir de que fixemos estes análises, estes estudios, temos claro que é o que queríamos facer. Outra cousa, despois, a segunda parte, que estábamos pedindo que non lo deixaran facer, que nos deran o diñeiro. E agora que o temos, pois, evidentemente, vamos a executalo, non? A idea, por lo tanto, como decía o seu delegado, estes fondos son uns fondos importantes e, por lo tanto, profundamente transformadores do territorio o que vai destinado. Neste caso, a idea non é outra que unha maior sostenibilidade, unha maior conectividade e, en definitiva, unha maior cohesión social e calidade de vida de todos estes veciños, non? Insisto, son concellos moi dinámicos. Bueno, o caso de Barbadás, por poñer un exemplo, é un caso, evidentemente, dun crecemento exponencial, non? Nos últimos 15-20 anos, pois, pasou de ser un concello rural a ser, pois, o 5º concello en poboación da provincia, ou o caso de San Cibrao, do propio Pereiro, non? Que o que queremos facer? Pois que nestes concellos de tanto crecemento é moi importante tamén poñer orde, é dicir, planificar
que non crezcan ou non medren descontroladamente. E desta maneira creo que apoñemos, efectivamente, e ademais o apoñemos dun xeito coordinado. Que pretendemos facer? Xa se anunciou aquí, mobilidade sostible, e fundamentalmente tamén destacar os espazos naturales. Alguén lle podía sorprender, como decía a alcaldesa, pois que efectivamente pois que San Cibrao das Viñas, un concello eminentemente industrial, pois ao mellor que todo o mundo o conoce por o seu polígono, ao mellor non o conocen por as súas recursos naturales, e sin embargo son moitos e son ademais moi bons, non? A creación desas extensas redes peonís e ciclistas que van a permitir esa mobilidade sostible e segura, efectivamente creo que vai ser algo que nos une perfectamente, porque efectivamente eu penso agora en Pereiro, que nos une con San Cibrao que se une con Barbadás, o cual, pois, se supón, insisto, unir 25.000 persoas. Logo, unir, neste caso, nos dous concellos, utilizar o eixe do Parque Barbaña, do río Barbaña, como un eixe de desenvolvemento, como un eixe de preservación do seu valor ecolóxico e paisaxístico. Tamén debemos recuperar aquí esa gran inversión que se vai a facer na depuradora e, por tanto, que vai a aumentar a calidade das súas augas e que vai a servir para o desenvolvemento, para complementar ese desenvolvemento industrial. Recuperación dos paraxes naturais é moi importante. Sabemos que, e eu aquí falo como alcalde, unha das grandes recursos que ten, por exemplo, Pereiro é o seu medio ambiente. Por iso ten un urbanismo moi horizontal e para iso é esencial preservar os valores naturais, porque senón, evidentemente, ese atractivo non se ten, non? A modernización urbana e os equipamentos públicos é outra dos obxectivos. Humanizar núcleos, efectivamente facilitando a súa accesibilidade, a mobilidade, e creo que tamén moi importante nesa calidade de vida que se busca, nesa cohesión social, pois centros como que xa se anunciaron aquí por os compañeros alcaldes, neste caso o Centro Interxeracional de San Cibrao das Viñas, efectivamente un concello extraordinariamente xoven, pero que tamén con poboación madura. Desde logo a ampliación do pabellón deportivo de Barbadás, un dos concellos con maior cantidade de xente nova e maior afición ao deporte, e, por tanto, un centro que vai a ter un uso intensivo, evidentemente, por parte dos seus veciños, dos seus crecentes veciños. En Pereiro de Aguiar tamén necesitamos un equipamento cultural para un concello que xa se achega prácticamente a roza xa aos 7.000 habitantes, e, bueno, rehabilitacións de conxuntos históricos, etc. Pero eu quixera que, máis alá desto, rematar, porque non vou a repetir, insisto, que aquí se dixo, rematar con unhas pequenas reflexións. Primeiro, este plan de actuación integral Ourense Sur non é só unha suma de proxectos. Podémoslo decir, se efectivamente os consideráramos como proxectos aislados, pois nun sitio faz un centro de, mellor un pabellón, noutro sitio faz un centro internacional, noutro sitio faz un centro cultural, que estaría moi ben. Pero se todo eso unimos, se todo eso no planificamos en conxunto, se todo eso ademais o unimos a través desa planificación, desa estrategia conxunta, ten máis sentido, ten moitísimo máis sentido. Por eso, esa estrategia de planificación única pois nos parece un dos grandes logros deste proxecto. Esa folla de ruta en donde, como decíamos, medio ambiente, patrimonio, urbanismo, servicios sociais e deporte se unan nunha planificación, pois nos parece importante. Logo, xunto co Estado español, que neste caso a través do goberno central foi quen de captar eses fondos europeos e destinalos evidentemente aos diferentes territorios, eu aquí tamén quero resaltar este liderazgo que levou a cabo a Deputación, tanto neste proxecto como concretamente no de Valdeorras, aos que nos referíamos. Evidentemente hai outros proxectos aos que se refería o seu delegado, nos que a Deputación non tuvo intervención e, por tanto, non se pode atribuir ningún mérito, non? Pero sí aquí, en donde fomos quen de liderar tanto o proxecto de Valdeorras para 9 concellos como este proxecto para estes 3 concellos, pero, insisto, estas 25.000 persoas, non? Eu creo que é un día para sentirnos orgullosos, da colaboración, do clima político que creo que é moi conveniente en momentos en os que, ao mellor, as relacións
a tensión no ámbito político, que desde logo a mí non é unha característica que me guste para nada, creo que aquí debemos defender os legítimos intereses, pero ao final o que debemos é traballar para os veciños, e pois o que mellor lo faga que o premien. Pero o que temos claro é que debe ser a través da vía do rendemento, a través da vía dos logros, e isto é un caso, efectivamente, aquí eu teño que agradecer especialmente. Primeiro, o traballo que levou, o sea, a cooperación que lle pedimos, neste caso era un requisito, e con eso finalizo, era un requisito que este plan tuvera un concello de máis de 10.000 habitantes, cando nos diriximos a Xosé Carlos, pois foi o primeiro que liderou, o primeiro que se puxo e o primeiro que aceptou, efectivamente, pois vir con alcaldes de colores políticos distintos, pero que non houve ninguna diferenciación durante a tramitación dos mismos. Quero agradecer expresamente a miña compañeira, a alcaldesa de San Cibrao, porque eu teño que recoñecer que, en boa medida, creo que Xosé Carlos tamén é consciente, foi un pouco a inspiradora deste proxecto inicialmente, non? Logo lo fomos vendo todos, pero ela foi a inspiradora deste proxecto no sentido de que tiña claro de que tiñamos que ir a este proxecto e logo cada un definimos evidentemente as nosas prioridades, pero desde logo ela foi a que nos levou. E logo quero facer un recoñecemento expreso, moi expreso á labor do subdelegado do Goberno, porque Eladio, Lalo, para os que conocemos, efectivamente, recibiu moitas chamadas, recibiu moitas plegarias de, por favor, axúdanos, e me consta que todo o que pudo facer o fixo. E evidentemente é así, nos informaba periódicamente de, oye, pois está nesta fase, estamos tal, falei con cos demais, e, por lo tanto, eu creo que con isto se resume todo, que da cooperación, evidentemente, da xenerosidade, da implicación de todos e da aportación de todos, pois xurde un resultado que é bo para 25.000 veciños da provincia, concretamente, pero para moitos máis os outros tres que se elevan, e, por lo tanto, creo que captamos unha inversión que para esta provincia é moi necesaria, que vai a beneficiar altamente a estes veciños e que vai facer unha provincia mellor. En definitiva, eso é o que buscamos entre todos. Así que creo que é un día para sentirnos satisfeitos, e eu termino agradecendo a todos que están aquí nesta mesa e a todos que traballaron, aos técnicos, a todos as demais persoas que traballaron neste proxecto, que hoxe podíamos decir que estamos xa traballando en executar algo que conseguimos entre todos, efectivamente, co esforzo de todos, ca idea, co traballo, co tesón de todo o mundo, e hoxe podemos decir que agora isto que estamos vendo que aquí expoñemos hoxe, que, bueno, son unhas cifras que son unhas cifras importantes e que xa de por sí teñen moito valor, van a ter moitísimo máis valor cando isto este executado, cando se vexa, cando se palpen e se vexan que efectivamente estes beneficios son uns beneficios importantes. E termino. Efectivamente, non solamente son importantes ahora mismo por o que representan, sino que creo que como dinámica de traballo de futuro. É dicir, esta dinámica de planificación, de salir un poquinho dos nosos concellos, de ser quen de ver as sinerxias que podemos establecer con concellos de ao lado ou con espacios territoriales máis amplios, creo que é básica, porque cada un podemos aproveitar as potencialidades, nun caso o medio ambiente, noutro caso a capacidade industrial, noutro caso a capacidade residencial, etc. E entre todos, efectivamente, facemos que este espacio e que a provincia, en definitiva, aproveite todas as capacidades e sexamos cada vez mellores, que ao final é o que buscamos todos, que nos dedicamos ao servicio público. Así que, bo día para a provincia, moitísimas gracias a todos. A disposición todos a disposición das preguntas. Nadie ten? Quedou claro? Sí. Vale. Que ben falamos. Exacto. Bueno, pois moitísimas gracias.